Moi boas tardes, un saúdo de César Goldi e de Manuel Vicente. Somos o equipo de Efervesciencia. A vida é facernos, é medrar como as árbores. Un nace como unha semente, cuns xenes, pero é un quen se ten que facer. Isto é de José Luis San Pedro. Se queremos atopar un soporte de información que perdure realmente no tempo, este é o ADN. Grazas ás actuais técnicas de secuenciación, tense lido fragmentos de ADN de seres que viviron hai centos de milleiros de anos. A semana pasada, a revista Science publicou un traballo onde se dá conta dun método para mellorar a eficiencia da almacenaxe da información en moléculas de ADN. E como proba de concepto, os investigadores Ehrlich e mais Zielinski gardaron a histórica filmación dos irmáns Lumière da chegada do tren á estación nunha pequena fracción de ADN sintetizado nun tubo de ensaio, película que logo foron quen de recuperar bit a bit. Estamos a dar os nosos primeiros pasos na almacenaxe de información no ADN, pero nisto a natureza lévanos vantaxe, moitísima vantaxe. No núcleo de todas as células do noso corpo temos almacenadas 3.000 millóns de letras químicas escritas en ADN, o noso xenoma. Nesta edición efervescente coñeceremos algunhas das fascinantes historias que están escritas no noso libro da vida e que os investigadores agora empezan a interpretar. Benvidos a Efervesciencia. Hai outros mundos, pero están neste. Efervesciencia. Doses de ciencia sen contraindicacións. Patrocinado pola FECYT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade. Unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. A ciencia e a noticia. Este é o espazo da Xencia SINC de novas científicas en Efervesciencia. Eva Rodríguez, moi boas tardes. Hola, que tal? Moi boas tardes. Desta volta, a nova de SINC ten que ver co calzado. Así é, de igual xeito que nun coche cómpre ter as rodas en boas condicións por cuestións de seguridade, empregar un calzado correcto tamén é unha cuestión de saúde persoal. Un equipo da Universidade da Coruña dirixido polo podólogo Daniel López vén analizando o uso do calzado por parte das persoas maiores. Boas tardes, Daniel. Boa tarde. Hola, Daniel. Comenzaste Boa tarde, Eva. Que tal? Comenzastes estudando se polo xeral as persoas maiores utilizaban un calzado adecuado. Cales foron os resultados deste traballo inicial? Sí, dende a unidade de investigación na que participo, unha das inquedanzas que temos é tentar optimizar, tentar mellorar a saúde das persoas. Neste caso, sabemos que as persoas maiores son persoas que debido á etapa da vida na que se atopan, pois é necesario que teñan uns coidados máis pormenorizados para mellorar o seu estado de saúde a nivel xeral e do pé de forma especial. Os integrantes do grupo de investigación xurdiunos a hipótese de que a xente maior pois calzábase de maneira incorrecta. Esa foi un pouco a prioridade para levar a cabo o estudo. E que resultados obtivestes deste estudo? Unha vez invitados a participar pois unha serie de persoas que acudían á Clínica Universitaria de Podoloxía da UDC, da Universidade da Coruña, démonos conta que logo de analizar a forma de camiñar e logo de analizar a función que ten o pé, que o 83% das persoas utilizaban un calzado inaxeitado. Que seguimento lle fixeron a estas persoas? A estas persoas que participaron no estudio, basicamente o que se lles fixo foi unha exploración podolóxica para valorar o estado da musculatura do pé, o estado articular do pé, acompañado de estudio en plataforma de presións para valorar a morfoloxía que ten o pé, Utilizando outra serie de técnicas que nos permitía saber científicamente se a persoa utilizaba un calzado dunha talla axeitada ou inaxeitada. E claro, logo viron con este alto porcentaxe de xente que se calza mal nunha idade avanzada, que tiña que facer outro estudo para ver cais son estos cambios, non? Que cuestións cambian coa idade nos pés. Xusto, este é o primeiro estudio a nivel mundial que amosa que a xente maior utiliza un calzado inaxeitado na súa rutina diaria. E ademais, este estudio amosou que a xente maior precisa nalgunhas ocasións utilizar un calzado diferente para cada pé. Logo destes resultados novos, xurdiunos a idea de coñecer se realmente esto iba a influenciar na súa saúde a nivel xeral e do pé de maneira específica, para o cal invitamos tamén a participar a un novo grupo de persoas maiores que tiveran interese en coñecer o estado da saúde dos seus pés, e démonos conta que a xente que utilizaba un calzado inaxeitado tiña unhas puntuacións, tiña un nivel de saúde moito menor que a xente que calzaba de maneira axeitada. E quais son estes problemas que surxen? Basicamente, a xente que se calza de maneira inadecuada, o que sucede é que a súa vitalidade disminúe de maneira pormenorizada. Do mesmo xeito, tenden a ter unha actividade física menor, á súa vez tenden a ter, neste caso, unha saúde xeral moito máis debilitada, e de maneira específica no pé, o que o estudo amosou foi que estas persoas tiñan máis dor no pé, que tiñan menos movimento no pé, que tiñan un calzado máis inaxeitado á hora de camiñar e que ademais tiñan un cuidado do pé moito menor que a xente que calzaba de maneira adecuada. Uh -huh. E Daniel, e cales serían os consellos? Supoño que serais específicos para as persoas maiores á hora de escoller un calzado axeitado. Basicamente, a persoa que está nesta etapa da vida, o pé vai a variar a nivel de morfoloxía, tende a anchear, o pé vai a perder graxa na zona plantar, e é básico que o calzado que utilicen sexa un calzado de horma ancha que permita que os dedos se poidan mover, á súa vez que teña unha suela que seña de goma para aislar, para mitigar o impacto das articulacións á hora de camiñar, e que teña un sistema de axuste, principalmente a poder ser que sexa un cordón. O pé ao longo do día tende a medrar, tende a dilatarse, por eso é necesario que, dependendo un pouco do momento do día no que nos atopemos, neste caso vencellado a xente maior, que poidan estirar ou poidan apretar o calzado que tenden a utilizar. E un problema que supoño que é xeral coas persoas maiores é que se perde certa sensibilidade e non se presta atención, non se revisa diariamente a saúde dos pés. Iso é. A xente maior habitualmente vai a ter unha serie de cambios específicos no pé, como ti ben dis, a nivel vascular e a nivel sensitivo, perden sensibilidade, e a crenza e a cultura popular leva a que moita xente tende a utilizar calzado moito máis pequeno en anchura e en lonxitude, que o que vai a facer basicamente é limitar a mobilidade e a autonomía persoal desa persoa. Oh, yes. I can, yeah. Everybody. Daniel López é podólogo na Universidade da Coruña e forma parte do equipo que investigou os efectos do calzado nas persoas maiores. Persoas maiores de que idade estamos falando? A partir de 65 anos. Pois moitas grazas por atender a chamada de Efervesciencia. Un placer. Eva Rodríguez, como sempre, grazas a Sinc por todo este feixe de novas que quitades todos os días. Nada, como sempre, un placer colaborar con vos. Veña, estamos no IVIS, no Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago. Chegou puntual a boa. Sí, mira, púxeme o traxe de César Goldi para un pouco pasar de incógnito. Despois alí xa me cambio. A ver se nos deixan pasar. Veña. Onde haberá que estar? Vamos aquí. A ver, ti, método tradicional, que non temos tarxetiña ni... Mira, Toño Salas. Hola, boas. Hola, Toño. Boas. Que tal? Moi ben. Coñecedes isto? No. Non, pero gustaría Non coñecedes o magnífico xardín xaponés? A ver, ímolo ver, ímolo do Ibis. Pro tempo da conversa temos connosco a Antonio Salas, que é investigador da Facultade de Medicina da Universidade de Santiago e que tamén traballa aquí, onde estamos, no IDIS, no Instituto de Investigacións Sanitarias de Santiago. Moi boas tardes, Antonio. Moi boas tardes. O teu gusto pola xenética de poboacións, que é a túa especialidade, veu de cando facías a carreira de Bioloxía e ademais cun profesor que hai non moito tivemos en Efervesciencia. Sí, efectivamente, teño certas débedas ca miña facultade, non solamente cun profesor, pero bueno, en particular é interesante e importante mencionar a Gonzalo, que foi un dos meus dos que me inculcou a pasión pola xenética de poboacións. Gonzalo Álvarez. Gonzalo Álvarez, exactamente. Nós queremos, pois, que non escoitou a entrevista que lle fixemos a Gonzalo Álvarez, o que ten que facer é ir rapidamente, despois de escoitar isto, o noso podcast, escoitar, porque Gonzalo Álvarez nos estivo a contar o seu estudio sobre a xenética dos Austrias, estudios que misturan a historia coa xenética. A xenética que está por todos os lados, e as poboacións. Ese é o teu eido de traballo, cómpre explicar antes de nada que, inda que podemos parecer moi diferentes, somos moi iguais e xenéticamente somos un 99,9% todos semellantes. Vos o que vedes é precisamente as pequenas diferencias que hai nunha poboación entre persoas, pero maioritariamente somos iguais. Sí, efectivamente, eso ten que quedar claro dende o principio. A maior parte do noso xenoma é igual, o noso ADN é exactamente igual en todos os individuos das distintas poboacións do mundo, non? Pero efectivamente hai pequenas diferencias e eso é o que explica a variabilidade que existe en nós. Si fóramos todos iguais, pois sería moi aburrido. Claro. Porque o xenoma é un mundo, é un universo, non? Estamos falando de miles e miles e miles de letras, de millóns de letras, donde están escritas casi todas as historias, é unha especie de mosaico de historias da historia da humanidade, non? De hai 200.000 anos. E todo eso está escrito aí. Nós dedicámonos precisamente a investigar esas historias. Algunhas teñen que ver pois co mundo da biomedicina, outras teñen que ver co mundo forense, outras teñen que ver ca antropoloxía molecular, pero todas as historias esas están escritas aí. E un pequeno matiz que quizáis é importante tamén mencionar é que non todo o que somos, por suposto, está nos xenes, non? Sino que tamén, a pesar de que nós temos diferencias entre nós, a nosa variabilidade xenética non solamente depende do xenoma, desas pequenas diferencias, sino tamén da interacción co ambiente, non? A avoa está fascinada desde que chegamos ao IDIS con todas as cousas que veu. Sí, incluso hai un xardín interior con bambús, non sei, estiven esperando a ver se saía un oso panda ou algo. Sí, na entrada. Pa que nos enseñara os pulgares. <laughs> Fascinante. Mira, falando de pandas, quería facerte unha pregunta, Toño. Podo chamarte Toño? Por suposto. Sí, mira. Ti, si agora te regalan un coche e te dan a escoller, que preferirías? Un Mercedes último modelo ou un panda? Seguramente un panda. <laughs> Pero, a ver, non, un panda cun maleteiro grande. Eu necesito un bo maleteiro. Xa pides moito, eh. Bueno, e si o panda fose rosa, preferiríalo igual. Bueno, non teño ningún tipo de conflito cas cores. Iso está moi ben. Por que pasa isto cos coches e non pasa cas persoas? Home, o de rosa está ben traído, porque eu nunca entendín por que os que defendían a supremacía chamábanse raza branca, cando somos máis ben rosados ou <laughs> alaranxados. Hai que falar con propiedade. Sí, ese é un problema. Teño convencimento de que unha boa parte dese sentimento racial. Se solucionaría con información. O racismo vén do século pasado, nace desa necesidade que temos nós de clasificar cousas, non? No caso do racismo, están dándolle importancia a unhas características que son meramente superficiais, non? Que é o que estaban falando agora das cores dos coches, non? Eu podo ter dous Mercedes magníficos, un é branco e outro amarelo, pero o Mercedes é o mesmo, non? Pois na casa do racismo pasa exactamente o mesmo. Digamos que a cor da pel é unha carcasa, simplemente unha carcasa, pero todo o demais, digamos que <laughs> compartimos absolutamente todo, non? E ademais somos todos mistura, porque cando xa hai tempo tivemos aquí a un xenetista que ben coñeces ti, que é David Comas. El estudiou a xenética do pobo xitano e conseguiu información desde a súa orixe en Exipto e como chegando a Europa, pois iba facendo un pequeno grau de mistura polos sitios polos que pasaba, hasta chegar, por exemplo, á Península Ibérica. E el dicía, pois no xenoma dos xitanos hai unha parte de ADN que non é xitano. Entonces, pola mesma motivo, nós temos unha parte xitana, probablemente máis pequeniña, que temos todos, somos esa mistura. Se vos colledes e mirades, o atopades. Sí, sería relativamente, cas tecnoloxías que usamos hoxe en día, é relativamente sinxelo facer ese tipo de experimento, non? Mirar como é o noso xenoma. Un non pode inferir o que ten no seu xenoma se non mira para el, porque as características físicas non reflicten todo o que un ten no xenoma. Hai unha historia moi interesante que eu moitas veces falo dela, dun deses que se dedica a vender esa idea da supremacía branca en Estados Unidos, que se someteu a unha proba de ADN. Resultou, que ademais foi moi mediático en Estados Unidos, se someteu á proba e resulta que no seu xenoma pois tiña unha porcentaxe importante de ADN africano, non? Era <laughs> afroamericano e non o sabía. <laughs> Exactamente, tal cual. Físicamente, pois bueno, non aparentaba ter unha porcentaxe importante no seu xenoma de material xenético africano recente, non? Porque no fondo todos somos africanos, pero bueno, esa é outra historia. Así é toda a xentiña como é, eh? Porque ter que esperar a que veñan os análisis xenéticos a demostrar que non existen as supremacías tamén dá moito que pensar de como foi a humanidade ao longo da súa historia, non? <laughs> Os estudios aqueles dos craneómetras americanos que querrían demostrar que os brancos eran superiores a outras razas porque tiñan o cráneo máis grande. Esquecíanse do tamaño do cráneo dos elefantes, por suposto, non? <laughs> Falando da túa especialidade, xenética de poboacións, o importante é poder comparar, porque se temos só un xenoma non nos dá información, e o que dis, esa parte que nos fai diferente é diferente versus un grupo máis amplo. Estamos falando agora de características físicas, pero isto tamén é así nas doenzas, nas enfermedades, porque agora sabemos que hai tratamentos que van mellor a unhas persoas que outros pola constitución xenética, e iso é un gran avance. Ou doenzas que en algunhas persoas son leves e noutras son moi graves. E vos o que tedes estudios, por exemplo, un moi recente sobre a meningite, que facedes con Federico Martinón, que tamén pasou por estes micros, nos que analizades un segmento de poboación e vedes precisamente cal é máis vulnerable xenéticamente. Exactamente, eso tamén é parte da variabilidade xenética no noso ADN. Acaba de pasar por aí Anxo Carracedo, eh? Ah, pois mira. Acaba de velo pasar así, mirou así esto. <laughs> Vaya. Pois mira, pois sí, no caso da meningitis que falabas, pois efectivamente tamén hai individuos, rapaces, que nacen con certa susceptibilidade xenética a padecer unha enfermidade severa, non? Que moitas veces incluso deixa secuelas moi graves nos nenos, e incluso poden morrer de meningite, non? Mentras que outros pois non lles pasa nada ante o mesmo patóxeno, o sea, é o mesmo patóxeno, sin embargo, uns nenos evolucionan moi mal e outros nenos evolucionan moi ben. Ten que haber algo no ADN dos pacientes que fai que efectivamente uns estén máis protexidos, non? En eses estudos que se chaman caso control, no que comparades unha poboación control sana con unha poboación doente, intentades ver que son diferentes, aparentemente parecen moi sinxelos, pero realmente son moi complicados, porque atopar exactamente esa parte do xenoma que é estrictamente dos que teñen esa doenza, esa problemática, e comparada con normal, hai moito ruido, hai moitos datos, isto é o que se chama diferenciar o que son os datos relevantes do ruido. É un traballo. moi moi sutil e que ten sobre todo moita matemática. Ten moito de... Hai que descartar sempre o ruido de fondo. En teoría, o concepto que hai detrás é tremendamente sinxelo, é? Collemos casos, o sea, ese individuos pacientes que teñen unha enfermidade e comparamos con individuos que non teñen esa enfermidade, que son os controles, non? Entón, aparentemente é moi sinxelo, que hai nuns que non existen nos outros. Pero así como concepto moi sinxelo, na práctica se complica moitísimo porque hai moitos ruidos, moitos factores de ruido. Casi todos teñen que ver co tema poboacional. As poboacións de controles non teñen por que ser exactamente representativas dos casos. Hai que buscar os elementos de risco nun universo de variabilidade xenética. Entón, andar buscando por aí é complicado e sí que precisas de moitas ferramentas analíticas, non? Estadísticas, bioinformáticas, que permiten facer moitos contrastes de hipótesis e demais, sí, hai moito traballo dese. Traballas moitos campos, porque falaches do campo da medicina, pero hai outro campo que é entender a nosa historia, como especie. Tanto, por exemplo, en Europa como en América. Por exemplo, traballos vosos nos que vos participastes axudaron a entender como foi o desenvolvemento da especie humana en América, porque non se sabía si parecía un misterio para xente, os antropólogos, como foi unha colonización, bueno, esto antes de Colón, no, pero como foi unha expansión do xénero humano en América tan rápida. Decía, esto non pode ser posible. Vos chegastes os xenetistas, analizades as poboacións e vedes que sí, que sí foi posible, que sí foi así. Como chegamos a América antes de Colón? As teorías estaban aí, hai teorías de lingüistas, hai teorías de antropólogos, de paleontólogos, non? Pero cando irrumpe a xenética aí, pois evidentemente ese é un material de traballo moi interesante para descifrar que sucedeu aí, non? Sí que se sabe que América se poboou polo norte, pola zona do noreste de Asia, houbo unha zona aí de incubación xenética. Incubación significa que aí conviven poboacións que se están reproducindo, están medrando en canto a tamaño efectivo de poboación. En algún momento pois ven a posibilidade de cruzar polo estreito ese de Bering e de descubrir novos espacios, non? De colonizar novos espacios. E as poboacións se van movendo, empezan a moverse, pero a sorpresa é que ademais se moven moi rápido. Hoxe en día sabemos que moi probablemente tardaron menos de 1000 anos en colonizar toda América, de norte a sur. Como chegades a saber? Entón, imagínate que ti eres capaz de analizar a variabilidade xenética de poboacións que están no sur, no cono sur de América, non? Ti podes ver canta variabilidade se acumulou en esas poboacións, canta variabilidade xenética se acumulou nesas poboacións con respecto á variabilidade que cabería esperar si estiveran no norte, non? Canto se acumulou dende que presuntamente empezaron a migrar dende o norte? Porque a acumulación de variabilidade xenética é unha especie de, nós decimos, de reloxo molecular, non? Hai un tic-tac aí no noso xenoma que está acumulando variabilidade xenética. Si non somos capaces de cuantificar canta variabilidade se acumulou nesas poboacións, podemos aplicar un factor de conversión para convertir esa variabilidade en tempo. Entón, nós podemos saber que para acumular esa variabilidade que nós observamos, pois seguramente non foi necesario máis que 1000 anos. Ajá. O sexa, que estudiades o xenoma de poboacións actuais e vos dan información desa historia evolutiva, porque sabedes canto tempo se tarda en evolucionar determinado característica, e vos sirve de reloxo molecular e podedes inferir esta información. Esta é unha vía de ataque, pero agora tamén, e vos tamén tedes feito cousas, tamén se pode secuenciar directamente ADN antigo. Sí. E vos fullestes seca cunha momia inca. Sí. E xa collestes directamente, é como ese sí que xa é unha viaxe directamente ao pasado. Totalmente. É como se estiveses no pasado e lle digas, lle facedes a probiña esta de CSI a unha persoa de hai 500 anos e o analizades. Eso é como abrir unha porta ao pasado, non? É algo maravilloso, eso de poder coller unha mostra antigua de hai 500 anos ou de 5000 anos ou 6000 anos, porque tamén traballamos con Otzi e con outras mostras con ADN antigo, non? Temos varios traballos de ADN antigo. Que é esa especialidade, non? Que traballa eses restos ancestrais. É como abrir unha porta ao pasado que é o que había naquel momento na variabilidade xenética da xente que vivía alí, porque nós podemos facer inferencias cas poboacións modernas, Pero aí pasaron moitas cousas, non? Nós xa somos conscientes de que hai que mover os datos de maneira que algunhas cousas poderon estar perturbadas polo paso do tempo. Pero mirar directamente o pasado é unha maravilla. E nós hoxe en día temos técnicas que permiten facer eso, que antes non había. Eso hai 10 anos non se podía facer. E que pasou cos menonitas? <laughs> Os menonitas é unha desas historias. A ver, nós facemos estudios que son moi xenéricos, que poden, por exemplo, cubrir a colonización de América ou o tráfico de escravos africano, non? Na época das grandes expansións dos imperios europeos, non? Ou cousas así, que son así moi grandes, ou tamén moitas veces adicámonos a estudiar poboacións concretas, algunhas son incluso poboacionalmente moi pequenas. E os menonitas é unha delas. Os menonitas é unha colonia de anabatistas que viven en bueno, esta en concreto é unha colonia que vive en Argentina, non hai moitos anabatistas menonitas en Argentina, e é unha desas poboacións que tamén ten unha historia bastante ben reportada, non documentada, de migración. Porque estes son unha escisión dos Amish. Ou é un movimento paralelo, digamos. Non son Amish, son desa rama, non, como os huteritas tamén, forman parte dese conxunto de grupos que Que acaban en ita. <laughs> Exactamente. Pero un grupo moi pechado, o sea, é dicir que sí, sí. Con gran unha alta. Estáseme ocurrindo unha pregunta, pero que siga, que siga. Sigo. Sí. No, é que agora que estamos falando de grupos tan pechados, digo eu que a xente cando este escoitando isto se estará preguntando isto como a min. Digo, se son grupos tan pechados, debe haber un momento na súa historia en que esa variabilidade xenética pois deixou de existir, non? Porque se relacionan demasiado entre eles, como os Austrias, que acabaron desaparecendo precisamente por relacionarse demasiado entre eles, como dicía Gonzalo. Sí. Sí, o que pasa que o caso dos Austrias eso mesmo levado ao extremo, non? Os menonitas, como outros grupos que son, nos chamamos de aillados xenéticos, porque teñen pouca interacción coas poboacións locais, non? Porque eles mesmos favorecen que os cruzamentos sexan entre eles, non? Pero bueno, sempre hai certos cruzamentos a veces con grupos de fora, non? No caso dos menonitas nos chamou a atención que realmente non houbo moitísimas oportunidades para facer ese tipo de mestizaxe, porque estos son persoas que veñen de distintas, se foron escindindo de grupos que veñen do norte, primeiro de Bolivia, de México, de Estados Unidos, de Canadá, e a su vez esos veñen de pois de por aí de Centro Europa, que tamén se foron movendo un lado pa outro. Teñen unha historia moi ben documentada, non? Entón, houbo tantísimas oportunidades, como por exemplo na poboación xitana, non? No Roma, na poboación romaní, pois que cabería esperar que algo de mistura pois habería no seu xenoma. E sin embargo non atopamos absolutamente nada. <laughs> Non, son grupos que efectivamente se mantiveron mantiveron certos cruzamentos entre eles, como os tamaños efectivos de poboación son relativamente grandes, pois estuveron bastante ben cubertos en canto a preservar unha cantidad de variabilidade xenética axeitada, non? Pero sí que é certo que teñen algunha enfermidade que ten unha prevalencia máis alta que o que cabería esperar nas poboacións locais, non? Claro. Bueno, en conclusión, xa chegou Gonzalo a esta conclusión que Leticia e Urdangarín pois foron boas opcións xenéticas por parte dos Borbóns. Dende ese punto de vista, seguro. <laughs> Esas poboacións illadas xenéticamente, para vos son un luxo para poder explotar, porque sí que vos aportan información, porque son uns grupos que vos poden servir de grupos de control, ou mesmo, eu coido que os islandeses, que tamén é un grupo relativamente pequeno e pechado, pois analizalos xenéticamente axuda para logo poder facer comparacións, porque tes un grupo moi homoxéneo. Sí, efectivamente. Mira, ahora que falas islandés, pois hai 10 minutos acaba de chegar un email de xente de deCODE. deCODE é a empresa de que se adica a explotar os datos do xenoma dos islandeses. Islandia é espectacular porque é un gran árbol xenealóxico. A illa enteira é un árbol xenealóxico. Ti vas pola cidade ou por un pobo e podes ir saudando os teus primos, non? Porque todos son primos. <laughs> Claro, ten que ser. Sí, e ademais alí existe unha tradición espectacular de que todo eso está perfectamente registrado. Todas as liñas xenealóxicas están registradas. Hai unha enorme árbore xenealóxica. E ademais, agora, hoxe en día, teñen os datos xenéticos da poboación islandesa e os dereitos de explotación deses datos, non? A poboación islandesa consentiu facer ese tipo de análisis. Por que é tan interesante? Pois si ti tes unha árbore tan grande e tes o xenoma desas poboacións, tes aí un caldo de cultivo espectacular para investigar calquera cousa que ten que ver ca biomedicina, non? Quero dicir que é moi posible trazar as mutacións que son responsables das enfermidades en grupos familiares, en xente que está relacionada, coñecendo todos esos datos, non? Escoita isto e dinos si sabes o que é. Chopin. Chopin. Que fenómeno. Que diga o número. O número, o número, o número. Non sei, un nocturno. Un nocturno, ben, ben. Bueno, ui, Pero a ver, xa me estás poñendo con compromisos. No, quen se está asustando son eu. E Rubinstein, Arthur Rubinstein. Ah, bueno, un Por que fenómeno. llo dis? Tiña que acertalo. Bueno. A ver, podería porque das mellores interpretacións que coñezo de Chopin, para min Grigori Sokolov. Sin dúbida. Bueno, pero entonces Rubinstein, por suposto, é outro crack. Este era o 55, o nocturno 55, porque facendo así a documentación resulta que houbo un xenetista, Susumu Ono, non sei se te soa, xaponés, que resulta que home este, bueno, pois era tamén como a ti, era músico, estaba así. No, músico non, eh. Eu aporreo aos instrumentos. Bueno, ou aficionado á Pero son música. moi aficionado, sí. Bueno, hai xente que os aporrea moi ben. Ah, claro, aporrear tamén ten a súa arte. E resulta que este home estaba tan metido na historia este dixo, mira, aquí hai un código. Entonces este mirou o esquema deste nocturno 55 e lle sonaba, digo, isto sóame algo. E estuvo buscando, dice C, A, A, C, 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 T, C, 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 C. E dixo, mira, isto ten o mismo patrón que o último son de RNA polimerasa 2 do rato. E o tío quedou fascinado e se dedicou con unha pianista a facer, coller proteínas e facer un código e convertilas en música. Para min un desastre total porque as músicas que salían eran bastante <laughs> sí. deslavazadas, pero bueno, estaba a mensaxe bonita de dicir, bueno, imos a misturar o que é a ciencia e coa música. E xa descubrimos que no teu caso a música é unha paixón que está por aí por debaixo, non? Sí, de feito, os que me coñecen así xa saben que teño moitos plans no terreo da ciencia e a música. <laughs> Porque é algo a min me gusta moitísimo a música. E nos podes adiantar algo ou aínda está Bueno, deixámoslo. Bueno, deixámoslo para outra, pero sí, pero hai a xenética é fascinante. Hai moita ciencia detrás da música, moita, e se escriben moitísimas cousas. E a música é apasionante. Eu sempre digo que sempre fago unha defensa da obligación que temos moral de que a música ten que estar presente no sistema educativo dende o principio, non? Eu teño moito tempo libre e ás veces fago escapadiñas. E outro día baixei aquí a un club de jazz de Santiago, e fun ver unha jam session e alucinei co nivel dos músicos, non? E digo, pero esta xente que vive, por exemplo, no Milladoiro ten este nivel e ninguén a coñece. Despois entéraste de que estudaron en Berkeley, que non sei que, non sei canto. E todos quéixanse do mesmo, do pouco recoñecemento que existe aquí, tanto do talento científico como do talento musical. Totalmente de acordo. Aquí hai xente boísima. Me gustaría, mira, non me podo reprimir. Antes Non te reprimas. <laughs> Pois mira, me vén á cabeza un amigo, Alejandro Vargas, que é seguramente un dos mellores jazzistas internacionais que hai. E témolo aquí en Santiago. Que toca moito noutro club de jazz na Borriquita. Sí, exactamente. Para min é un fenómeno internacional, é un referente internacional. E como el, pois hai moita xente que ten unha calidade boísima. Non sabemos o que temos aquí en Santiago. Preguntar só unha cousa do tema forense. Hubo un caso que ocurriu no Reino Unido, que é o caso de Sally Clark, que foi unha muller abogada dunha boa familia, filla dun policía, que tivo a desgraza de que no 96 o seu primeiro fillo morreu de morte súbita ás poucas semanas. E logo, 2 anos despois, no 98, volveu a acontecer. E claro, eso xa parecía moita casualidade. E a policía a detivo. Tanto foi así que a detivo, foi a xuizo, e nese xuizo pois interveu un perito, un pediatra, que é o señor Sir Roy Meadow, que home dixo, home, a probabilidade de que haxa unha morte súbita é unha cada 8.500, pero que haxa dúas, o home o que fixo dixo, bueno, pois hai que multiplicar 8.500 por 8.500, co cual a probabilidade de que isto sexa por morte súbita é unha entre 73 millóns. Eso foi o argumento que defendeu ante o xurado popular, e o xurado popular, de 10 persoas, 8 dixeron que era culpable baseadas nunhas cuestións estatísticas. A muller esta foi condenada, foi á cadea, pero afortunadamente o caso apelouse, revisouse, estuvo o seu marido pelexando, na cadea pasouno moi mal, francamente mal, porque, claro, supostamente era unha asesina de dous nenos, era do mundo xudicial, o seu pai era policía, vamos, era carne de cañón de pasalo moi moi mal, pero 3, 4 anos despois a liberaron, interviu aí incluso a Real Sociedade Estatística do Reino Unido para dicir que esa estatística que se comentou estaba non mal feita, estaba moi mal feita. Pero só, o único argumento foi estatístico. Sí, pero estatística mal feito. Por exemplo, Antonio No, xa, Salas. Pero ten que haber máis probas, non? Pois foi o elemento determinante. De feito, hai quen considera que foi da historia xudicial recente do Reino Unido o maior erro de que causou. Pois sí. Levar esta persoa á cadea, que ademais tivo un final lamentable porque non superou todo esto, os 4 anos alcoholizouse e acabou Quen morrendo. supera algo así? Claro, sí, é toda unha desgraza, pero isto é unha cuestión de cultura estatística. Vos cando ides como peritos aos xuizos, tedes que explicar moi ben todos estes conceptos para non caer en cousas que pasaron aquí neste caso que están mal feitas. Por exemplo, esto de multiplicar a probabilidade, non, eso sei cando sucesos independientes, non? Claro, efectivamente, non tiveron en conta primeiro que moi probablemente había un factores de susceptibilidade xenética. Claro, se pasou unha vez, ao mellor que pasaba é que era un problema xenético, entonces é moi probable que volva a suceder. É moi que se tivese ao mellor outro terceiro fillo, podería ter pasado e iso non o tomaron en conta. Exactamente, é como unha enfermidade que se transmite xenéticamente, hereditaria, pois é moi probable que si un fillo ten a enfermidade, pois un irmán ten tamén moitas probabilidades incrementadas a ter esa mesma enfermidade. De feito, na apelación fixeron un recálculo das posibilidades e dixeron se resulta que é unha cuestión xenética, pois a probabilidade de que o segundo fillo lle pase isto é unha entre 100, co cual, recalculando, as posibilidades é unha entre 850.000, que xa vai moi lonxe de unha entre setenta e tantos millóns. Ese é un dos problemas técnicos. E outro problema técnico do que falaron é un problema un poquiño máis complicado de entender, que é a falacia do fiscal. Para min é unha das cousas máis complicadas da xenética forense. Bueno, hai moitas cousas moi complicadas, non? No Instituto de Medicina Legal se fan hai retos deses todos os días. Un xuiz non ten por que saber de probabilidades, nin os abogados, nin os fiscales, non? Simplemente para eso chaman aos peritos, para que lles axuden a interpretar probas que para eles en principio son complicadas. Entón, no mundo forense hai eu me atrevo a decir que seguramente é unha das especialidades médicas onde hai uns estándares, os estándares máis altos de todos. Internacionalmente, para todas as pericias están tremendamente estandarizadas. En principio eu sería capaz de reproducir exactamente o mesmo resultado aquí que en Estados Unidos, que en Argentina, que en calquera país de Asia ou calquera país do mundo, non? Porque temos esos estándares de traballo. En eses estándares tamén está o estándar de comunicación da proba. É dicir, como se debe comunicar esa proba. Hai equipos de traballo, onde, por suposto, hai estadísticos tamén, que traballan continuamente para estudiar cal é a mellor maneira de comunicar a proba de maneira que non se malinterprete. Por exemplo, hai moitísimas maneiras, e eso os xuristas saben moito mellor que a nós a veces sufrimos un pouco deso, no sentido de que eles están traballando para as súas partes, non? Entón teñen que formular as preguntas que efectivamente axuden a defender os seus clientes, non? Entón, ás veces, nesas formulacións dialécticas formulan falacias. E hai moitas falacias, a falacia fiscal, a falacia de defensa. Por exemplo, unha das falacias típicas é, por exemplo, se eu analizo un perfil de ADN e eu podo comunicar que ese perfil de ADN, bueno, dunha maneira así sinxela, non? Imagínate que ese perfil de ADN hai un en 100.000, non? Ou un en 1 millón. Pois eso podría ser o abogado da defensa podría dicir, bueno, pero entón eso quere dicir que hai moitos máis que poden ter ese perfil xenético, non? Si hai un en 100.000, eso quere dicir que na cidade de Coruña, por exemplo, ou en Galicia, pois hai varios desos, pode haber unha dúcia deles, non? Que de xente que ten exactamente ese perfil xenético. Eso é certo. E dice, home, sí, é certo. <laughs> É certo, porque eso é unha cuestión poboacional. A idea é que esa formulación non é correcta, porque non todos eses, bueno, en principio, dende o punto de vista do perito, non ten por que ser correcta, porque non todos eles seguramente teñen a mesma probabilidade de deixar ese vestixio biolóxico, non?, que estamos analizando. Entón, é o xuiz o que nese momento nos ten que dicir, bueno, é que non é solamente esa persoa que contribuíu a esa mostra, pudo ser tamén esta outra. Entón, nós podemos cambiar a formulación e axudar ao xuiz a reinterpretar a proba. Pero en principio, hai un principio de proba, esa persoa está sendo investigada por algo, non? Porque hai certos indicios e estamos investigando a esa persoa e non outra de todas as persoas que puideron contribuir. Se ten que ver dentro do contexto. Entonces, claro, nese caso non é o mismo a probabilidade xuntando con outras probas. Por exemplo, no caso este do caso de Sally Clark, o que ao final se pudo explicar, se pudo facer comprender no xuizo de apelación foi que, inda que recalculando as probabilidades estas, unha entre 850.000, de ter unha doble morte súbita, é un fenómeno moi raro. Pero eso tes que comparar co outro fenómeno máis raro, que si hai estatísticas de mulleres que en Reino Unido asesinan a un fillo, asesinan a outro. Esa probabilidade era de unha cada 2 millóns. O sexa, que era moito máis a probabilidade de ter esa doble morte súbita era moi pequena, pero aínda era moitísimo máis remota, máis pequena que unha nai asesinase a dous fillos. Entonces, tiña o doble de probabilidade de ser inocente que de ser culpable. Entonces, cando caeron en conta deso foi cando a liberaron e aínda máis, revisaron outras sentenzas, outros casos de outras mulleres no que fixera de perito a mesma persoa que logo acabaron despedindo por aplicar unha mala estatística, sí, esta de multiplicar as posibilidades, tiveron que outras dúas mulleres condenadas por unha cousa semellante tamén quedaron en liberdade. Sí. Entón, esto da formación en estadística é bastante máis complicada de entender do que parece ao principio. Moitísimo máis, claro, por algo hai especialistas, <laughs> non? Efectivamente, é unha especialidade. Eu non son estadístico, pero sufro tamén isto porque de alguna maneira teño que intentar entender polo menos mínimamente o que sucede na estadística que a min me afecta ou a que eu necesito, igual que as matemáticas. Nós temos xente doctorandos e sempre temos matemáticos ao noso redor, non? Porque nos axudan, facemos moito traballo multidisciplinar. Bueno, entón aquilo que se di nas películas de hai algún médico na sala xa queda anticuado, habría que preguntar hai algún xenetista na sala ou algún estadístico? <laughs> A verdade é que sí. Antonio Salas, moitas grazas por acollernos tamén. Bueno, o agradecido son eu. Moitísimas gracias a vos. Bueno, eu quedo un ratiño máis por aquí pa que me fagan un análisis. <laughs> Vale. Non, porque teño algunha dúbida sobre o de Albertiño, pero Ai, sí. que non saía de aquí. A Real Academia Galega de Ciencias vén de dar a coñecer o científico que vai ser homenaxeado este ano no Día da Ciencia en Galicia. Trátase do botánico Baltasar Merino. E para coñecer a figura de Baltasar Merino, contamos ao outro lado do teléfono con Francisco Javier Silva, que é o responsable do herbario do Centro de Investigacións Forestais de Lourizán. Moi boas tardes, Francisco Javier. Boas tardes. Vós sodes os depositarios do herbario Merino, pero este herbario deu unhas cantas voltas antes de rematar en Lourizán. Sí, bueno, existen catro herbarios, podemos decir, de Merino. Este que falaría ahora del, este outro que xa desde sempre, que este o mandou Merino á Facultade de Ciencias da Universidade de Santiago, que está ahora no Museo de Ciencias de Santiago, e despois hai outro pequeno de 1000 exemplares en Instituto Sánchez Cantón, e despois hai outro material que mandou a un outro botánico, un dos mellores botánicos españoles, Carlos Pau, e que acabou, cando morreu, acabou en depósito no Xardín Botánico de Madrid. O herbario que temos aquí, que é o herbario principal, que consta de 1000 pliegos, máis de 1000 pliegos, pois viaxou bastante porque pasou de Camposancos, que é donde estuvo residindo cando viveu para Galicia, era burgalés, foi a Camposancos, en Camposancos estuvo hasta 1916 que pasaron a Vigo, e despois el morreu cando na República, pois a disolución da orden, se depositou en Mondariz, que parece que en algunhas caixas onde hibernar baixou unha gotera, porque se estropearon alguna suelta, e despois de Mondariz xa os jesuitas o volveron a recuperar en Vigo, pero como a conservación do material de herbario era un pouco problemática, porque hai que dedicarlle unha serie de cousas, pois o director naquel momento do Centro de Investigación Forestales colleu e pediu que si os cedían en depósito, no? Entonces o herbario veu aquí a Lourizán, no? A pesar de todo, estuvo en Lourizán, pero hubo un jesuita, Manuel Laín, que traballou durante os anos 50 e 60 no herbario e despois se levaba material, traía, levaba a Gijón, a Xixón, e despois o traía, etcétera. Bueno, pero bueno, ahora neste momento xa fai máis de 30 anos, 35 anos que está prácticamente aquí o herbario xa sin moverse, no? O que chama a atención cando se ve por primeira vez a biografía de Baltasar Merino é que a súa dedicación á botánica e tamén á meteoroloxía, e ademais as dúas interrelacionadas, el que era xesuita e que andou por o medio mundo, recabou logo aí en Camposancos e empezou xa nunha idade serodia, xa nos 50 foi cando se lle deu por empezar a facer a recolectar plantas do entorno de Camposancos, fai un primeiro folleto dicindo pois o que atopa e a partir de aí empeza a traballar. El probablemente aprendeu algo de ciencias naturales en algún cuando estuvo en Estados Unidos ou en Puerto Rico, ¿no? Algún dos profesores ou dos compañeiros que tuvo alí, pois probablemente lle enseñou algo de botánica por necesidades de enseñar, dar clase. E despois cando veu aquí empezou co observatorio meteorolóxico, editou un boletín meteorolóxico e debeu de empezar aquela época a recolectar algunhas plantas que xa se dedicou fundamentalmente a elo e a dar clase tamén a partir do ano 1890, non? Entonces, con os datos meteorolóxicos, chegou a facer incluso unha publicación conxunta de meteorolóxicos e botánicos, chamábase Relación entre a temperatura e la vegetación espontánea na conca baixa do río Miño, non? E despois, a partir de aí, xa foi editando unha serie de traballos, distintos traballos, contribucións á Flor de Galicia, etcétera, hasta que quedou plasmado, por un lado, en as tres volúmenes de a Flora de Galicia, editada en 1905 e 1909, e as aportacións posteriores que tamén son moi interesantes, porque xa é xa digamos casi pasa a un nivel superior, porque la capacidade de haber feito unha flora, pois dálle unha capacidade depois de análise tamén moi interesante que se ve en os últimos traballos que publicou despois da flora, non? E ten ademais todo o mérito de facer todo este traballo, digamos, que nun momento de escasos medios materiais, de escasas referencias, el entra en contacto con outros naturalistas, con Víctor López Seoane, con Pau, como dixeches antes, que lle dan un pouco de soporte, de non sei se hasta de formación, pero digamos que é un traballo digamos que botado para adiante, como que diríamos agora. Sí, no, el empezou primeiro foi Víctor López Seoane, pero chegou un momento que xa non chegaba. Víctor López Seoane tenía as súas limitacións tamén, porque era máis amplio, non era botánico só, era zoólogo, dedicaba máis estas cousas, aparte do seu traballo, e despois tamén contactou con o apoio máis importante foi Carlos Pau, de botánico, un dos mellores botánicos españoles, e despois con algún portugués, pero el foi o traballo foi personal, el se movía, el era o que arborizaba, e tamén tuvo certa colaboración, sobre todo de arborizar materiales con algúns tipos de algúns colaboradores en Galicia. El recorreu toda Galicia, moitos lugares de Galicia, e deixou tres lugares fundamentalmente, tres ou catro lugares sin tocar, que foron a Costa da Morte desde Corrubedo a Coruña, só estuvo en Finisterre nesa zona, a Costa de Capelada, Serra Capelada por encima de Covas, arriba. en Ferrol, e depois a zona de as calizas de Rubiana, de Rubiá e de a zona de Pena Trevinca, pois que na zona alta, non? A zona baixa estuvo un pouquiño aínda, pero a baixa pois a menos de 1000 metros, non? E esas catro zonas que son moi interesantes, sobre todo as dúas os límites xa con León, que había aí deron a posterioridade moitas plantas, foron as que faltou, eh? Pero os demais, pois o traballo de herborización foi non hai han aparecido plantas novas, pero bueno, pero el tuvo un papel moi importante porque vamos, só basta con decir unha pequena cifra que el na flora, cando fixo a flora, despois incrementouse un pouco máis, pero había daba como 1850 especies, subespecies e variedades, sobre todo, e despois equivalente actualmente está nos 2500, non? É dicir que desde Merino aumentou aproximadamente en 650 especies, non? Non contamos moitas destas que están nos xardíns, que só se cultivan en un par de xardíns, en eso, non, as especies autóctonas, as silvestradas ou as cultivadas moi abundantes, non? Un impresionante traballo de campo que percorreu Galicia de arriba abaixo, quitando eses puntos. E logo estaba, eu supoño que na época, a dificultade de facer a identificación taxonómica, sobre todo se non tes así moitas referencias. Polo que teño entendido, Baltasar Merino tamén era botado para adiante. Vía algo que lle parecía novo, así o contaba. Claro, chegaba, e como non tiña cousas que lle parecían, pois, bueno, tirou palante, non? Hasta que había algunas que sí, por exemplo, pasoulle con un iris que estaba que crece fundamentalmente na Serra do Xurés, el describinos como iris diversifolia, e al pouco tempo, ás poucos semanas ou meses, quizá, probablemente, pois chegoulle unha carta de Henriques, que era un botánico portugués, que decía que el xa había descrito esa planta como iris boissieri, ¿no? É dicir, que el, claro, cuando encontraba, pero claro, realmente pues el veía cosa nueva, claro, que non encontraba nos papeles, claro, que el describías cuando non encuentras nos papeles, aunque el tenía, bueno, la información de aquel momento a suficiente como a poder ir traballando, ¿no? Pero era despois tamén, claro, eso, el desconocimiento de la zona, pois tamén facía que a veces incluso, en algún caso chegou a encontrar algún científico en súas expedicións, non? Ou chegou a saber que estaban uns científicos por alí, por exemplo, un tal Chapman en Pena Trevinca, que el non cita como Chapman, pero sabemos que foi un Chapman que o encontrou en Pena Trevinca, ou bueno, encontrou, supo del porque aqueles días había estado por alí Chapman, non? Porque el tiña escrito que eso, lle quedaban eses puntos aí Pena Trevinca aí por facer esa peneira botánica, que dicía que ogallá non tiveran que vir xente de fora, estranxeiros, a facer ese traballo que había que facer aquí. Exactamente, é dicir, esa referencia fai mención a este Chapman. Ah, mira. Que sabemos hoxe en día que era Chapman. Facía mención a ese mismo, ¿no? Sí, exactamente, sí. Pois vimos de coñecer a figura de Baltasar Merino, o botánico, tamén meteorólogo, que peneirou prácticamente todo o territorio galego para facer esta flora de Galiza que representa o esforzo pioneiro máis importante en coñecer pois a nosa flora. Estivemos a conversar con Francisco Javier Silva, que é responsable do herbario do Centro de Investigacións Forestais de Lourizán, e de seguro que este ano, dedicado pola Real Academia Galega de Ciencias, habemos de falar moito sobre a figura de Baltasar Merino. Moitas grazas, Francisco Javier. Gracias a vos. Efervesciencia. Patrocinado pola FECYT, Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía, Ministerio de Economía e Competitividade, unha colaboración da Universidade de Santiago e a Radio Galega. E isto todo. Escoitámonos o vindeiro domingo, como sempre, na Radio Galega. Adeus. Alecrim, alecrim miúdo que naceu no monte perfumando todo. Ai, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo era o alecrim? Ai, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo era o alecrim? Alecrim, alecrim aos mollos por causa de ti choran os meus ollos. Alecrim, alecrim aos mollos por causa de ti.